pouco a pouco ao final. Toca de turno agora aos aljariteiros de Marín. Según a definición do Dicionario da Revolucionaria Academia Morrasense da Lingua, é que como raso son moitos, acredito que son moitos ademais. Saljariteiro dícese do home que lle gustan moito as mulleres. Eu diría simplemente do home, pero bueno, está ben. Así como bailar e andar de trova, din eles, así que é unha especie de confesión que fan antes de nada. A mí parece realmente ben. Os saljariteiros nacen dun proxecto fruto do interese pola difusión e conservación do noso patrimonio cultural inmaterial. Son os saljariteiros e saljaritas de diferentes cidades das comarcas do Morrazo e Pontevedra que pertenceron ou pertencen a distintos grupos e escolas de baile e música tradicional, como son a Asociación Cultural O Retrouso de Estela, a mítica banda de gaitas de Marín, o grupo de música tradicional Os Chichizos de Pontevedra e os Trevilos do Morrazo. A maioría dos seus componentes formaban parte do grupo Gaita do Abó, que acadou o primeiro premio no concurso de cantos de taberna organizado na foliado de Melide do pasado ano, en 2011. Embarcaron nesta viaxe centrándose na recuperación dos cantos de taberna, que pasou por anos complexos, complicados, nos anos 90 e ao redor tamén no comercio do pasado século. E que gozaron dos seus anos dourados, sobre todo nos 80, onde estes cantos surgían espontaneamente en gran cantidade de varios da nosa xeografía. Lembramos grupos como a Roda, o grupo Camariñas, Chavanga de Mofos e Vellos, o Muiños, o Coloma, o Ruada. Quen non foi esa tasca mítica na que sempre se cantaba? Eu lembro de Cereira, no meu barrio, cerca do meu barrio na Coruña, en Monelos, hai unha na que todavía se canta, os Belés. De vez en cando baixo por ali a tomar unha taza con César e a botar unha cantarea. Pero hai outros moitos locales que desgraciadamente puxeron aquel cartel de se proíbe cantar. Como se fixera moito daño. En cambio teñen a Mouriño posto a todo meter na televisión e hai os tipos xogando tute e berrando moitísimo máis que se un grupo como os saljariteiros estuvera cantando. Que é mellor, por tanto, que tomar unhas tazas e escoitar un pouco de música. Pero bueno, seguimos facendo. Intentaremos darlle a voz. Todos aqueles vellos grupos e os actuais, como a Xente do Fiadeiro, Trisadura e o seu Orfeón, son fonte de influencia e inspiración para eles. É por iso que o mellor escenario para ese tipo de actuación son os bares, forenses e tabernas. Iso é importante, eles puntualizan que este é un escenario, un espazo un pouco diferente. Aparte de as mesas, se vos fixades, todos teñen esa pose de... A verdade é que eu farei o posible por ir a ver os saljariteiros no seu medio natural. Moi ben, e disfrutaros ali, pero mentras facedevos o caso de que isto é unha tasca, que tedes unha taza de blanco, un país ou de tinto, Barrantes, por exemplo, e os saljariteiros van a facer a Xota de Vilar, o San Cristán de Coimbra, pernas para arriba. Aplausos para eles.